a miña familia de Montecubeiro, de Castro Verde, unha aldea republicana. Morren 15 persoas, matan a miña tía Carme, unha cría de 24 anos. O seu delito era ser a irmá de un fuxido e a irmá de un republicano. A represión sobre a familia é constante ao longo de ao longo de decenios. Cada poucos días chegan patrullas da Guarda Civil e da Falanxe, entran na casa, eh, nunha das ocasións golpean a todo o mundo sin parar durante horas. Eu non lembro a primeira vez que oio mal decir a Franco, non, non, non me acordo, forma parte case da, da xenética non? familiar. E non lembro a primeira vez que escoito rezar responsos a miña boa pois pola súa filla asesinada, é dicir, isto era diario, non? e unha señora que nunca máis volve a recuperar nunca xa máis volva a recuperar un estado de normalidade emocional. O único que o único que de algún modo consola é que son as persoas máis ignorantes, normalmente, non? E máis torpes, non? As que fan este canto. Esperemos que ese, esta bandeira non sexa acollida por xente máis intelixente e con máis poder, porque claro, senón estamos en moi mal camiño.